Os próximos 4 partidos do Obradoiro van calibrar as opcións do equipo no que resta de liga. 4 encontros en que Mike McConnell e o resto do plantel deben centrar o tiro. O domingo visita a Arfo en Labrada. Despois outro partido na casa ante Tenerife. A continuación agarra Estudiantes en Madrid e para rematar visitará Santiago Manresa. Mes decisivo. O veterano Urtasun non perde a fe neste equipo. Estamos a tiempo de pues hacer todavía una muy buena temporada, ¿no? Creo que este mes va a ser muy importante y va a decir muchas cosas de cara a final de temporada, si vamos a sufrir o un poco más o un poco menos. Fuenlabrada creo que está una o dos victorias por encima y bueno, Tenerife lo está haciendo una gran temporada, pero siendo aquí en casa nuestra mentalidad es de ir a por todas, ¿no? Así que bueno, son vitales para nosotros para no quedarnos muy rezagados en la clasificación. Ademais de gañar, o Obradoiro quere emendar a mala imaxe ofrecida ante o Barça no Palau. Con só 4 vitorias, Moncho recoñece que o equipo ten cada vez menos marxe de error. Hai unha palabra que eu escapo, que son isto das finales, non? E dicir, cando quedan 17 partidos para rematar a liga, falar de finales pareceme absurdo, non? E fora de lugar, porque paso que pase o domingo hai outro luns, hai que volver a traballar e hai moitísimos partidos por diante. Para nós é un partido importante e xogamos na casa e sabemos o que temos que facer e temos armas e argumentos para vencelos, pero lóxicamente temos que estar na nosa mellor versión. Chegamos ao Ecuador da competición e é un bom momento para, bueno, reflexionar en que cosas fixemos mal, cosas fixemos ben, pero tamén é certo que é unha primeira volta pois moi estrana por todos os acontecimentos que nos acaeceron, non? Entre xente que se mancou, xente que viu, xente que marchou.